O Partido Popular de Galicia, a través do seu voceiro de Infraestructuras, Gómez Alonso, ven de criticar que o alcalde socialista da Estrada utilice o Parlamento para difamar e insultar aos seus veciños. Gómez Alonso exixe unha rectificación pública das graves acusacións feitas no pleno celebrado onte polo deputado socialista Pablo López Vidal, que, seguindo instruccións do alcalde e amparándose na súa inmunidade parlamentaria, calificou a unha veciña da vila como tránsfuga vergoñenta. O suceso tivo lugar durante unha pregunta do deputado do Partido Socialista ao conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras sobre a elección do trazado do tramo a Ramallosa Estrada da autovía AG59 no pleno do Parlamento. Gómez Alonso manifesta a súa sorpresa pola crítica socialista á elección da alternativa B dos últimos 3 km do trazado, xa que foi o propio Concello da Estrada o que o pediu nunha alegación para asegurar unha adecuada conectividade da vía no seu tramo final coa variante da Estrada, en lugar da conexión inicialmente prevista coa variante de Portela, a construir ambas polo Ministerio de Fomento. As motivacións para o cambio de trazado, despois de 24 alegacións recibidas no período de información pública, indicou Gómez Alonso, foron as explicadas pormenorizadamente polo conselleiro e consistentes en que a variante da Estrada está nunha fase máis avanzada en expropiación fronte á variante de Portela, que aínda está en estudio informativo. Se elimina a necesidade de construir ramais provisionais, mellor disponibilidade de espacio para unha configuración máis sinxela. A conexión coa cidade do Moble garántese co enlace da variante da Estrada que propón a alternativa B, e a continuidade da autovía cara a Forcarei e Cerdedo presenta vantaxe nesta alternativa por un mellor trazado en planta, con radios máis amplos e menor impacto social. Segundo o voceiro de Infraestructuras, queda claro, polo tanto, que a alternativa A, defendida polos socialistas, presenta como inconvintes dunha maior afección ao patrimonio cultural, maior dificultade para conectar cara a Forcarei, non contempla a conexión co polígono de Toedro e a cidade do Moble, e a conexión que se propón coa variante de Portela retrasaría a posta en servicio e a necesidade de ramais provisionais, ou a que atravesa o Val de Pite xeraría maior afección á paisaxe. Despois das explicacións, para Gómez Alonso, a crítica socialista cae polo seu propio peso, xa que o cambio de trazado foi pedido polo propio Concello nunha alegación e ademais está xustificado por aspectos técnicos, económicos e medioambientais, e calificou de cobarde e desfachatez de López Vidal de utilizar a súa inmunidade parlamentaria para difamar a unha veciña, polo que tería que rectificar as súas palabras ou ben elevarán un escrito de protesta ante a presidenta do Parlamento exixindo unha rectificación das palabras. O voceiro de Infraestructuras do Partido Popular tamén valorou a emenda dos socialistas á variante da Estrada nos orzamentos do Estado para o 2011, indicando que se trata dun lavado de cara ao Ministerio de Fomento, xa que incluindo os 250.000 euros da emenda, o resultado de 1.250.000 euros tan só supón un 8% do custe total das expropiacións. Segundo Gómez Alonso, o custe total das mesas é de 15 millóns, xa que é necesario expropiar 5 casas e 640.000 metros cuadrados, e a este ritmo as obras non empezarán ata dentro de 15 anos. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso, en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada.